Unha proba deportiva será encargada de inaugurar as celebracións do Entroido en Noia. A carreira, organizada polo Concello e o Club de Atletismo Noia, terá lugar o sábado día 10 ás 5:30 da tarde, con saída dende a Praza do Concello. Ademais do carácter festivo, posto que os participantes deberán ir disfrazados, terá unha compoñente solidaria. Vai ser unha carreira solidaria a favor da Cruz Vermella, na que se van a recoller produtos de hixiene persoal e hixiene do fogar, e tamén se recollerán donativos, e as persoas que colaboren de forma solidaria con traendo produtos de higiene persoal ou donativos, daráselle un ticket para tomar un chocolate con churros e darlle un ambiente máis festivo ao pueblo e animar a xente que se disfrace e que veña a disfrutar deste entroido. O luns de entroido, os nenos serán os principais protagonistas co concurso infantil de disfraces no pabillón Alonso Rodríguez, con 3 premios en cada categoría, individual, parella e grupos. E o mércores de cinza terá lugar o tradicional enterro da sardiña. A comitiva fúnebre sairá do curro ás 8:30 da tarde, acompañada pola comparsa O Solfavidas e a charanga Vila de Noia. O mércores sairá a nosa sardiña da Rúa do Curro, tamén, como sempre, habrá unha chocolatada a favor de Cáritas e percorrerá en conducción rápida as rúas da vila ata chegar a Labarta, que será onde se faga a queima da nosa sardiña. O Rally Parisacar porá a guinda aos festexos de Entroido repartindo preto de 9.000 euros en premios. Salida da esplanada de Labarta ás 9 da noite e o percorrido polo paseo Antón Avilés de Taramancos e as rúas Francisco Romero Blanco, Calvario e Rosalía de Castro. Teremos 2 premios á categoría individual, outros 2 premios por parellas, 3 por comparsas e 4 por grupos. E dispós teremos un premio especial de 300 euros á simpatía, outro premio ao humor e máis choqueiro de 300 euros tamén, só para disfraces locais, e despois temos 3 mencións especiais de 100 euros cada unha. As inscricións xa están abertas e poden realizarse tanto na sede electrónica como no segundo andar da Casa Consistorial.